Hoxe presentamos a Oficina dos Dereitos da Marea Atlántica. É unha iniciativa para asesorar e informar a persoas vulnerables sobre eses recursos públicos e eses dereitos que teñen como cidadanía. É unha iniciativa financiada cos excedentes salariais. Se lembrades, o goberno socialista de Inés Rei subiulle os salarios aos políticos e cargos públicos, pero nós seguimos cobrando o límite que marca o noso código ético. E eses excedentes se dedican a iniciativas como esta Oficina dos Dereitos ou como a Xanela dos Proxectos, eses proxectos financiados a través dos excedentes salariais da Marea Atlántica para as entidades sociais da Coruña. Nestes 3 meses de funcionamento da Oficina dos Dereitos da Marea Atlántica fixemos máis de 120 intervencións con persoas en situación de vulnerabilidade. Desde a oficina o que facemos é apoiar, asesorar e acompañar aquelas persoas que queren acceder aos diferentes recursos económicos e sociais que temos nesta cidade. Temos detectado nestes 3 meses unha serie de carencias e de necesidades moi importantes, como pode ser o acceso á vivenda, o acceso a recursos económicos e tamén o funcionamento dos propios servizos sociais e outras entidades a nivel autonómico, porque os tempos de espera son moi grandes e a xente non pode esperar tanto para acceder hasta o máis mínimo recurso. É por isto que nós estamos apoiando e queremos tamén facer unha conexión con aquelas entidades que están na cidade traballando dende hai moitos anos e que están suplindo moitas carencias dos servizos sociais municipais. Para contactar con nós, só tedes que escribirnos o noso correo electrónico ou chamarnos por teléfono e xuntas buscaremos unha solución.